Este é o espazo de referencia do novo emprendemento de Galicia. O Ponte Avestruz está xa instalado na Praza de España. Por aquí pasarán esta fin de semana arredor de 46 profesionais de diferentes ámbitos para presentar os seus proxectos. 14 deles o farán a través das charlas e actividades programadas. Os 34 restantes contan dende hoxe cun stand coma este. Unha experiencia única e multisectorial, xa que aquí se poden encontrar produtos de todo tipo, dende tecnoloxías e videoxogos. Revista Morcego pois é un medio digital que nace para cubrir ese oco que non estaba cuberto, que era o de falar de videoxogos na nosa lingua, non? Todos os días sacamos novas, reportaxes, artigos, entrevistas e darlle simplemente pois un paso máis alá na normalización, non, do galego. Aquí por lo menos venimos a dar ejemplo, somos una empresa pequeña liderada por chicas en el ámbito de formación tecnológica. Sabemos mucho de emprendimiento y podemos ayudar a innovar en Galicia, y eso es lo que venimos a transmitir. Pasando por produtos de cosmética e textil. Esto es moda sostenible. Bueno, y pretendo salvar el mundo porque es moda sostenible y vegana. O sea, nuestros tejidos son de origen vegetal, son orgánicos y son sin derivados animales, es decir, no utilizamos ni cuero, ni lana, ni sedas. Ata stands que ofrecen produtos cotiás como pan ou a froita, pero dunha maneira máis innovadora. Es un snack crujiente que es el Fruita Pix, que como su nombre dice, 100% fruta, insisto en eso, es natural y tiene un ligero crujiente. El otro producto que tenemos son los Fruita Slims, que son como unas pequeñas barritas es más blando y está pensado también pues un poco para la gente deportista, para llevar al monte, en la mochila, pues bueno, para cualquier momento también del día. Todos os ingredientes dos nosos produtos son de comercios de cercanía, vale? Traballamos con o pan como se facía antiguamente, ni mejorantes, nada, masa nai e 24 horas de fermentación como mínimo. Hoxe, por exemplo, o que temos aí exposto pa que a xente probe é un 48 horas de fermentación, 100% trigo galego. É un pan que se caracteriza pola gran potencia que ten de sabor, non? Sen dúbida, este espazo é unha oportunidade para todos os emprendedores galegos para dar a coñecer os seus proxectos e tamén para facerse un oco no mercado empresarial. Me ha llamado la atención la cantidad de gente joven que viene por aquí a interesarse, de la universidad, de colegios incluso, a ver cómo funciona eso de crear una empresa y cómo funciona esa cosa ahí que parece raro y al final no es tan raro, ¿no? Sempre creas un pouquiño de redes con outra xente que está na túa mesma situación. Bueno, é moi interesante para darte a coñecer. Pensé que estos chavales de 17, 16, 17 no iban a estar muy, muy interesados y al contrario, han sido los que más interesados han estado me han hecho cientos de preguntas, entrevistas y de todo. A xente vén, interésase, pregúntase e cando proban o produto acaban levando todos. De feito, veu agora unha señora que de todos os croissants que tiña levoullos. Probou un e levou todos. <laughs> Así que moi ben, a verdad. Promover e dinamizar a cultura do emprendemento galego. Eses son os obxectivos principais deste Ponte Avestor, un espazo que se converterá esta fin de semana no impulso da xente valente.